E hoxe, xa o imaxinan, é un dos días de máis devolucións no comercio. Hai unha cada 32 segundos. Ben sexa porque Papá Noel se equivocou de medida ou porque non tivo en conta o noso gusto iría. Sí, pero para eses despistes de Papá Noel temos un antídoto chamado Tique Regalo que se deixou ver esta mañá para facer eses cambios ou devolucións. A xente chegou dende primeira hora da mañá para evitar xuntarse cos que están adiantando as compras de Reis e mesmo cos que xa están disfrutando das primeiras rebaixas que chegan antes de que remate o ano. Papá Noel é máxico, pero xa vai algo maior e non sempre lembra os nosos gustos ou medidas. A talla, sobre todo, e os colores non acertaron moito. Un pouco corto, e pois imos ver se encontramos algo mellor. Tallas, estamos engordando moito últimamente. Una mochila y voy a cambiar de color. A mí me regalaron unha baliza, así que sí que acertaron. Finxir que quedamos encantados cos agasallos é máis sinxelo dende que van acompañados do Tique Regalo. Hoxe é o día en que máis se tira deles, sobre todo nas tendas de roupa e calzado. Siempre es como un as bajo la manga con esos tickets regalos que nos ayudan muchísimo a la hora de cambiar. Sí. Papá Noel piensa en todo, ¿verdad, Leo? A mí Papá Noel sempre me acerta, pero este ano tivemos un pequeno percance. Vimos a devolver, pero bueno, a intención é o que importa, hombre, non se lle vai facer o feo tampouco. Sí. Moitos veñen á primeira hora da mañá para non quedar sen a alternativa que buscan nestes días de intensa actividade comercial. Imos de compras, pero non de devolucións. Si, hoxe veño a comprar máis, a comprar outros regalos para Reyes. Ahora que ven Reyes e todo é pasar por aquí ou por outras tiendas. Cambios e compras de fin de ano e Reis que se xuntan ademais cos primeiros escaparates co cartel de rebaixas. O caso é non saír das tendas.